A creación dunha asociación realízase mediante o acordo expreso de 3 ou máis persoas físicas ou xurídicas a cales se comprometen a poñer os medios, coñecementos ou actividades necesarios para acadar uns fins lícitos, comúns, de interese xeral ou particular. Para isto, deben crear uns estatutos que serán os que rexerán o funcionamento da asociación. Este acordo deberá formalizarse mediante un acta constitucional, a cal demostrará que a asociación ten personalidade xurídica. Por outra banda, os requisitos nunha asociación xuvenil son os seguintes. Deben ser 3 persoas ou máis físicas ou xurídicas. As idades deben estar comprendidas entre os 14 e os 30 anos sen cumprir. As idades correspondidas entre os 14 e os 18 anos menores de idade deben ter unha autorización dos seus tutores legais. Débese elaborar un acta constitutiva e redactar uns estatutos. E para finalizar, a asociación xuvenil debe estar rexistrada no Rexistro de Asociacións Xuvenis.